A última subasta de percebe do ano deixou moi bo sabor de boca na lonxa da Guiño. O recurso alcanzou moi bo prezo ante a alta demanda destas datas, a pesar de que o mal tempo dificultou o acceso a marisco de maior calidade. As últimas jornadas antes de fin de ano están salindo bastante ben, porque as anteriores de Noiteboa deixamos un sobrante, un remanente para estas semanas, para poder, estáse cumplindo, estamos alcanzando os bons precios. O que nos fastidiou foi que, a condición meteorológica non é adecuada. Estamos traballando con uns ventos por riba dos 30 nudos, vento sur, vendaval dereito, é máis co mar de fondo, por riba dos 2 metros. A condición meteorolóxica é mala, pero, fomos poucos. Onte o precio foi moi bo, foi o máis caro foi a 160, e o máis barato quedou sobre 30, quedando unha media de 60 e algo de euros. Foi unha xornada boa. Percebe pouco, agora xa vai avanzada a cosecha pouco, e a calidad, sabes, hai moito mar de fondo e non hai boa calidad, sabes, que hai. O balance da campaña de Nadal é moi satisfactorio, con cotizacións altas que mesmo nalgúnas xornadas acadaron os 100 euros de media. A campaña de Nadal foi boa, e con respecto aos precios foi moi boa, incluso algún día quedounos a media en 100 euros. O luns pasado foi unha media histórica. E o resto dos días, complicounos un pouco as condicións meteorolóxicas, o mal tempo, pero todos os anos eso xa nos pasa sempre, estamos acostumados no mes de decembro, sempre nos pasa o mesmo. Os percebeiros seguirán a traballar ata Reis, posto que ata o remate das festas aínda se mantén a demanda de percebe. A partir de entón, previsiblemente pecharán a campaña, decisión que deberá adoptar a agrupación de mariscadores.